Eu chamo-me Júlia e calhou-me hoje aqui fazer a entrevista a estes ilustres colegas. Claro que é um pouco difícil depois do almoço, um almoço galego, certo? Eu dizia que os portugueses comem muito, mas também vocês comem. Bom, eu começarei por fazer a apresentação dos nossos convidados. No entanto, queria cumprimentar o público, agradecermos a vossa vinda e, em especial, aqui os nossos convidados. Portanto, temos aqui um tema que irá ser focado, que é, no momento, o que a Europa tem que dizer ao mundo. Europa poderosa. Este é o tema e as perguntas que se vão suceder têm a ver com este tema. Vou apresentar-vos o José, espero estar a dizer bem, Morelli, que é o filho de imigrantes. Adora a China, diz, e vê a norma ILG-RAD como um regime de Vichy. Licenciado em Filologia Galego-Portuguesa e Hispânica, Master em Direção Comercial e Marketing pela Escola de Negócios de Banca e Master em Direção Financeira e Contábil pela Universidade Autónoma de Barcelona. Atualmente dirige uma empresa de exportação de vinhos que tem por mercado a China. Por isso, estou a ver porque é que ele gosta da China. Padroeiro da Fundação Isla Couto, membro do Conselho da Editorial Galáxia, presidente da Associação Pro Academia Galega da Língua Portuguesa. Foi porta-voz no Parlamento da Galiza, da ILP Valentim Paz Andrade para os vínculos da Galiza com a lusofonia, aprovada e feita lei por unanimidade em 2013. Passamos a Daniel Lago. É o secretário nacional de Políticas e Programas de Compromisso por Galícia. Também viguês e também, ao igual que o José Morelli, é filho de imigrantes, mas da outra, da imigração interior, aquela do rural para o urbano. Adora os chineses, mas não gosta do governo chinês, nem do Partido Comunista Chinês. É também um apaixonado pela grafia internacional para o galego. Licenciado em Ciências Políticas pela Universidade de Santiago de Compostela, com especialidade em Relações Internacionais e Estudos Políticos, desfrutou de uma instância Erasmus na Universidade Moderna do Porto, agora lusófona, que eu conheço bem, vivo lá perto, onde assistiu ao curso de Estudos Europeus. É empresário dentro da indústria seguradora, em português, desde 2005. Então, iremos passar de imediato às perguntas, porque eu sei que vocês também devem estar um pouco cansados após este almoço. Não, siga. Siga para o fim. Perguntas. Falamos da União Europeia como ator principal nas relações internacionais. Mas o que é que isto significa? Esta pergunta pode ser dirigida ao Sr. José Morelli. Bom, começo entón eu. Obrigado, antes de máis, por a presentación de Xulia, Daniel, a vocês por a asistencia. Entón, vamos directamente á cuestión. A Unión Europea, como di un proverbio chinés, que se falamos de Unión Europea, cuando bebedes agua, pensa tamén na fonte. Europa xurdiu, o nome Europa realmente é un nome inventado, un nome mitolóxico, aparece nunha das odas de Ovidio, nas Metamorfosis, e é Zeus que converte a si mesmo en touro para captar a atención e o afecto dunha princesa fenicia chamada Europa. Entón, a cuestión é que o poder omnímodo dos gregos, que era Zeus, desvístese da súa majestade. De feito, Ovidio di non convenian de uno loco morant majestas et amor, é dicir, a majestade, a soberbia e a amizade non son compatibles. Entón, a Unión Europea foi un proxecto de
os anos 50, as primeiras comunidades europeas, e ao fondo, a cuestión foi recuperar a confianza da humanidade en si mesma. Depois falaremos disto, mas isto significa que as persoas e os povos poden confiar uns nos outros, e isto, ao final, trae como recompensa a paz. De feito, si pensamos en dous sucesos moi a man da Unión Europea, que foi o final da Guerra Civil en Irlanda, cos tratados da Sexta Feira Santa, e o final da fronteira no río Miño coa Unión Económica da Galiza e Portugal, o cual depois significará unidade cultural e recuperar esa unidade que tiña o Reino de Galiza. Pois a Unión Europea se mide en éxitos de paz, e se pensamos na Unión Europea como actor internacional, temos que pensar en un axente de paz e unha potenciadora, se va a redundancia, de paz. Muito obrigada. Daniel, a mesma pergunta. Ben, eu entendo a Unión Europea, non? Bueno, vimos de escoitar pola mañá, non? Como ese faro de esperanza de dereitos humanos no mundo, non? Como xa na antiga Grecia, non? Cando Xerxes I intentou pasar o paso das Termópilas, non? Os 300 espartanos fixeronlle frente, non? Dende a razón, dende o uso da cabeza, non co sentimento únicamente. Isto enfronta un mundo, non? Que sí que ven, que procede nunha nova orde que racha todo o que foi o mundo de posguerra da Segunda Guerra Mundial, cara a un modelo onde as democracias occidentais avanzadas poden falir, poden cair, non? Falábamos inclusive, non, na mañá, que o 70% da poboación mundial vive en réximes que poderíamos dar en chamar autocráticos, non? Entón, neste sentido, Europa sí que é un modelo tanto no estado de benestar, é un modelo tanto na defensa dos dereitos humanos, que temos que tirar para adiante con ele. Digo, neste sentido, o poder internacional da Europa, que ata agora foi sempre un poder que non atendeu a un poder militar, como pode ser o da Rusia, non? Rusia, no fondo, a súa produción no mundo son armas e as materias primas que detén, non? Aporta o case 40% do gas natural que consumimos na Europa. Pero fora diso, non ten ningunha outra industria, non? Nin manufactura que pode atraer, non ten tecnoloxía, tampouco, non ten nada para alén da industria militar e dos recursos naturais, non? Entón, bueno, a Europa ten que defrontar a iso. Muito obrigada. Passaremos então à segunda pergunta. Novamente, José, até hoje o cenário internacional esteve dominado por um mundo onde os atores principais foram os Estados. Em que momento para agir a União Europeia como ator principal no cenário mundial? Ben, con efeito, os Estados do século XV ao século XX aproximadamente, incluindo o que podemos chamar os Estados alargados, que son os imperios, establecen un perímetro de seguranza no mundo militar para asegurar o seu benestar, o cual, como ben sinalaba Daniel, ten moito a ver con a apropiación dos recursos das súas colonias. E, con efeito, hai unha razón de forza nisto, hai a imposición mano militar dunha orde
frente a cual a Unión Europea agora nos novos tempos que se abren, nas novas cauces de comunicación, ofrece a forza da razón e do dereito, da partilla, da cooperación. Neste escenario, fronte ao modelo que representan os estados e os imperios, a Unión Europea contribúe con a súa experiencia e sabiduría moitas veces, e por iso tamén a mestura cultural europea feita pois con violencia, con guerras, con sufrimento humano. Por tanto, o que nos cabe aguardar agora para os que veñan após de nós é pois unha sociedade máis esperanzada, na cual a Unión Europea non se comporte como un Estado, imitando ese modelo de regimes impositivos, mas como un espazo de apertura e comunicación. Muito bem, Daniel. Sí, neste sentido, bueno, a Unión Europea ten que defrontar un avanzo no que sería a forza, a soberanía propia das múltiples rexións, das múltiples metrópoles que conforman a propia Europa, non? Falaba antes dos 300 espartanos que defendían nas Termópilas, e podemos falar tamén de 300 estructuras de poder territorial que poden conformar a Europa do futuro, non? Frente a unha Europa actualmente dominada por 28 estados, 27 no futuro, non? Coa saída do Reino Unido, temos que defrontar un avanzo no que sería unha reestructuración do modelo territorial e político co abandono do antigo modelo de Estado-nación, non? Sobre o que fíxose o avanzo despois da Segunda Guerra Mundial na construcción europea e ultrapasar iso cara a un novo modelo político-territorial. No sentido de que tamén temos unha nova economía. No mundo, a día de hoxe, non? Temos o modelo GAFA, que chamo eu, non? Que chama a literatura americana, non? Google, Apple, Facebook, Amazon, non? É un modelo GAFA. Antes tiñamos a Ford, a Exxon, non? Era a economía do petróleo. Hoxe estamos nunha economía mundial embebida e inserida dentro das novas tecnoloxías, non? E iso tamén ten que reforzar unha reforma no sentido político e social da realidade. Muito bem, concordamos. Terceira pergunta. O que realmente pode fazer a União Europeia num mundo dominado por uma nova ordem mundial, onde parece que a China será o ator dominante? Sr. José? Sí, obrigado. Para contestar esta pregunta que ten moitas prismas, sí, moitas xanelas. A primeira é ver cual é a dimensión real da China, sempre que falamos dela. Agora estaba consultando unhas notas. O orzamento nacional dos Estados Unidos é de 4 billóns, o sea, millóns de dólares. O da China é de 3.000. O da Unión Europea, en cuanto a estructura, é de 141.000 millóns, é dicir, moito reducido. Claro, se non sumamos os orzamentos das 28 ou 27 nacións que compoñen a Unión Europea, obtemos, evidentemente, unha potencia moito maior. Mas non é só unha cuestión de suma, é unha cuestión tamén de coordinación, de cooperación. A orden mundial de que falábamos antes basease en non en recursos, sino na capacidade dos gobernos, dos estados, de crear condicións favoráveis para os intercambios económicos, para a economía. O sea, non son únicamente os recursos ou a potencia propia dun Estado o que crea valor. Nese sentido, e tamén baixo a miña experiencia, a China, en cuanto a potencia, non está a buscar, xa tomou conta de que
economía, o desenvolvemento propio, ten que estar baseado no gañar-gañar, non na imposición con moitos defectos, e evidentemente eu son o primeiro crítico con o réxime político, mas tamén hai que ver as cousas na súa propia dimensión. Antes ponía un exemplo en termos de democracia, por exemplo, electoral numérica, non? Xa que estamos aquí nun foro dun partidos políticos. A militancia do Partido Comunista Chinés é de 90 millóns de persoas, máis que toda a población de Alemania, que realmente é o que faz con todos os orzamentos da Unión Europea, máis tamén que a xente que votou ao actual presidente dos Estados Unidos. É dicir, se nos afirmamos únicamente en conceitos das nosos preconceitos democráticos, sendo un firme e entusiasta defensor da democracia e do parlamentarismo, mas temos tamén que enfocar os cambios civilizatorios das ordes mundiais na súa adecuada dimensión. Bueno, neste sentido, non concordo na última visión do compañeiro, desde dada altura, non, que a China, o seu espectro de 1.500 millóns de habitantes, é a maior ditadura que xa máis o mundo coñeceu, non? Tanto de tamaño como ao longo da historia. É unha ditadura onde a creba dos dereitos humanos, non? A represión, tanto interior, a etnia uigur, por exemplo, na fronteira co Afganistán, ou o propio conflito histórico xa co Tibet, non marcan un pouco o que sería a política chinesa. A maiores tampouco temos de fronte unha China neutra no mundo, non? Inda fai 2 anos, en 2015, lanzou o seu proxecto de extensión de bases militares fora da China, non? En 2015 inaugurou en Eritrea, xusto na entrada do canal de Suez, a súa primeira base militar fora de territorio chino. Neste sentido, eu penso que podemos estar a falar dun expansionismo neocolonialista chinés, onde parte da África foi mercada directamente o seu terreo, todo, para facer cultivos para alimentar a subida, non? Do nivel de vida chinés, non? Cada vez comen máis, son máis e comen máis, evidentemente, e a maiores, non? Esta estrategia de expansión mundial ten un soporte financiero impresionante, non? Na nova ruta da seda, non? Que foi diseñada polo actual presidente Xi en 2013, ten un orzamento ata 2020 de perto de 1 billón, que sería 1 trillón americano de euros, non? Isto é unha expansión ao longo do planeta, non? Ao longo de 78 estados, é perto do 65% da poboación mundial, non? Afecta a India, afecta a China, a Rusia como parceira nese proxecto, non? A China nos últimos 6 anos, creo recordar, foi aumentando o seu gasto militar un 8%, non? Tamén, isto podemos afastar a ollada disto, non? Pero realmente pode ser unha emerxencia mundial, pero non no sentido dos dereitos e das liberdades que vai defender, non? Senón simplemente o seu expansionismo tamén. Pero, Xulia, terá direito a resposta, já percebi. Faça o favor. Obrigado. Xa que falamos da China e non da Unión Europea, pois eu igual tamén querería dar algunhas ideas sobre isto. Coa etnia de Xinjiang, os uigures, eu creo que acontece algo que nosos galegos podemos entender moi ben, non? Que teñen o que ali lle chaman o sentido dos ursos panda. É dicir, os uigures, a maioría musulmana, foi colonizada pola etnia Han, que probablemente máis do 90% da población, impuxou, igual que no Tíbet, a
eu non diría o réxime comunista, porque o réxime comunista, ben, xa sabemos o que, impuso directamente a sociedade moderna, eliminando pois a sociedade tradicional deses dous países, cousa que, por certo, na Galicia e na Europa pois non aconteceu algo de semellante, ainda que foi máis gradual no tempo. A sociedade tradicional galega, o seu idioma incluído, foi aniquilada pola modernidade capitalista española. E logo aconteceu unha cousa que tamén se deu aquí, e é que unha vez que os Han tiñan o dominio da sociedade, é dicir, os mellores postos de traballo, na función pública, empresas, etc., pois o goberno chinés, lóxicamente, quería tratalos como unha minoría querida, llamada, e lles outorgou pois, certos dereitos civis, os quais causaron o cabreo dos chineses. Entón, non sei se isto lles lembra, xa que estamos aquí en un foro político, algo así como de Ciudadanos, non? O Galicia bilingüe. É dicir, a minoría, cando os seus dereitos son aplastados, realmente os que protestan son os que teñen o poder, a maioría. Tamén digo isto porque para saber a situación e enfocar as leccións que nos podemos aprender da historia. Nos, porque decir, non somos tampouco demasiado, non nos creamos como demasiado potentes para dar leccións de humanidade e de comportamento democrático a países que fixeron o seu tránsito da modernidade en pouco tempo. Efectivamente, eu tamén me lembraba co tema do Tratado de París, que foi, por certo, denunciado polos Estados Unidos, a nosa potencia protectora, non por China, pero decía ben claro que se todos os chinos se vayan a consumir e a contaminar, o planeta non dá para tantos, como dicindo, veixaos no seu desenvolvemento, porque nos xa estamos ben, os que estamos desenvolvidos. Creo que isto é tamén un pouco injusto. Hai que considerar que todos os países teñen dereito ao desenvolvemento. A colonización de África, que se está dando agora en China, que podemos tomar de colonización como feito, aínda que só sexa, porque estamos no século XXI e os sensibilidade diferente, en fin, o paso de Europa por África estamos falando de genocidios, violacións, exterminios, fragmentacións de nacións, é dicir, que o capitalismo tome o poder agora baixo compañías chinesas, que, por certo, a primeira compañía chinesa en facturación é o número 11 no ranking mundial, tampouco ten que despertar tantas alarmas a respeito de un poder como se fose a Alemania nazi. É dicir, estamos falando tamén únicamente de as consecuencias da modernidade e do capitalismo, non de todo isto dito sexa desde o punto de vista europeo, mas tamén desde o punto de vista de alguén que eu creo que como europeo ten que apreciar o valor civilizatorio de todas as partes do mundo. Muito bem. Vou meter uma pequena... Eu penso que não deveria haver o direito a contra-resposta, mas estamos numa democracia. Daniel, vou dar essa oportunidade. 30 segundos só. Nesta altura tamén o propio proxecto da nova ruta da seda leva unha volta ao neoconfucianismo, leva unha volta tamén a eses valores tradicionais da antiga China, non leva cara a unha modernidade, non? É simplesmente tamén meter esta cuña. Muito bem. Eu não vou pronunciar, como é óbvio. Vou passar à quarta pergunta. Poderá a União Europeia ultrapassar a esfera estatal sobre a qual foi construída? Poderá realmente agir como um ator com voz própria e no sentido de uma ação europeia conjunta e única? Penso que será agora o Sr. Daniel a começar. Ben, o proxecto europeo non como poder global, como poder de interacción no sistema internacional, ata agora foi unha franquicia militar dos Estados Unidos, non? Nese sentido temos a NATO, a OTAN,
a facer a defensa militar que non queren facer os europeos. Entón, por volta disto, é preciso, máis que nunca, non? Crear un aparato militar europeo, exercendo unha diplomacia europea, únicamente. Ben, isto non quere dicir tampouco que non partillemos como outro piar do Atlántico, evidente non, porque estamos unidos, cos Estados Unidos, piar tamén civilizacional, evidentemente cos americanos únennos cousas, non? Cos canadienses, cos canadianos. Temos unha cultura común, non? En todo iso. Iso non quere deixar que deixemos en franquía dos Estados Unidos o noso gasto militar e a nosa defensa, evidentemente. Muito obrigada. José Morelli. Sí, obrigado. Xa que foi por aquí o debate, eu continuo tamén con estas ideas. Eu non son tan admirador dos Estados Unidos como en fin, creo que o mundo do futuro debe ser tamén, e ese papel da Unión Europea multilateral, multipolar. Nese sentido, a identidade europea é algo semellante ao que acontece con a identidade galega. É dicir, do Reino da Galiza se orixinou o Reino de Portugal e o Reino de Castela a partir do Reino de León. E actualmente, máis no caso do Reino de Castela, do Estado español, é o primeiro interesado en que Galicia non teña identidade como tal, como nación, porque precisamente foi a orixe da española. Por exemplo, o facto de ser o 25 de xullo, a festa nacional española, é moi significativo. Estados Unidos é como unha extensión civilizatoria de Europa, e ao ser eles agora ao ser no pasado, porque parece ser que actualmente están en idea de renunciar a ese liderazgo mundial, mas ao ser no pasado, non permite que a Unión Europea teña identidade e desenvolvemento como nación, como identidade. De feito, decía Trump este verán que a Unión Europea é o maior enemigo dos Estados Unidos, como China, o paso que é máis pequeno, non? Creo que foron estas literalmente as súas palabras. Por tanto, Estados Unidos, para nós, os europeos, non é un parceiro de confianza. China ou outros reximes ou polos mundiais nin o son nin o deixan de ser, mas o poder agora está repartido, é o que fai a diferencia no punto de vista. Muito obrigada. Daniel? Non, pasamos. Posso avançar? Então, temos 10 minutos, estamos limitados pelo tempo, lamento muito. Vamos já à quinta pergunta. Eu vou fazer a pergunta rapidamente, pedindo aos nossos convidados que respondam rapidamente. É a África, eu sei que é difícil, é a África e o Mediterrâneo o problema da União Europeia ou, na realidade, é o seu futuro? Daniel, como não respondeu, começa outra vez por si. Sendo ultra rápido, é o futuro. Bom, podería avanzar. A África é un problema na altura dunha Europa que está recibindo continuamente emigrantes. O que é o destino de Europa, o que é o futuro de Europa é levar inversións, é facer un plan Marshall na África para que esa parte do mundo tamén poida desfrutar dun benestar, dun avance en sociedades máis avanzadas, tanto na defensa dos dereitos humanos como en democracias, porque ao final a xente que ven de África fuxe pois de sátrapas, de dictadores, de xenocidas e dunha corrupción inmensa que non permite ás empresas nin ás persoas facer ali a súa vida. Entón, niso sí que pode ter un hard power Europa nunha intervención nese sentido, dun financiamento dun plan Marshall para África, non? Muito obrigada, Daniel. José, por favor, rápido tamén. Sí, tamén serei moito rápido. Do meu punto de vista, e non falo apenas de África ou Mediterráneo, sino de o estranxeiro, o diferente, non é o problema, é a solución. A diversidade, a aceptar os intercambios, non só de populación, sino de cultura, de riqueza, de economía,
é a solución do futuro. Entender o estranxeiro como un problema é o que dá lugar aos fascismos, é o que dá lugar ás reaccións, pero igual que cando entendemos, por exemplo, a nosa propia cultura como un problema, como algo a subvencionar, como algo unha carga para os orzamentos do Estado, non é unha carga, é unha riqueza que contribúe con valor neto, pois no mesmo sentido Muito obrigada. Última pergunta, rapidíssima, por favor, as respostas. Por último, e como ponto para a reflexão, existe a possibilidade real de ter uma União Europeia que militarmente tenha autonomia própria. Uma União Europeia que tenha poder de intervenção global. Xavier, por favor. José, perdão. José. Eu primeiro agora. Ben, sí, moito rápido. Da óptica marxista, a forza, o respeito ten que ver coa forza. Unha clase social, un país respeitado se é forte, se se mostra forte como os demais. Da óptica humana, humanista, é merecente de respeito se gaña o respeito dos demais, se é capaz de cumprir os acordos, se ten un dereito, respetalo, ser coherente con el. A intervención europea sempre a min o término de militar, intervencións militares, non digo que haxa que facer operacións agora, estabilizar un réxime político únicamente militar pola man militar, creo que non é a misión da Unión Europea na historia da humanidade. Daniel, por favor. Ben, sí que concordo neste caso co compañero, pero tamén temos que ver o futuro do que sería unha guerra, non? Non podemos perder a perspectiva, non? A día de hoxe de que a guerra non ten por que ser un bombardeo, levar un portaavións, levar avións, tirar bombas, non. Hoxe en día un ciberataque dende Rusia, non? Por exemplo, pode tumbar abaixo o sistema financiero de toda a Unión Europea, non? En ese sentido, é preciso, é necesario, é totalmente imprescindible levar para adiante un sistema europeo de defensa. Cando eu falo dun exército europeo, falo dun exército informático, por exemplo, de informáticos que estén prevendo, contraatacando inclusive a eses propios ataques que poden vir tanto da China, como están a vir, da India, como poden vir, ou da Rusia, como están vindo. Coa Rusia, inclusive, temos unha infame guerra de propaganda, non? Con medios como Russia Today, Sputnik, cosas así por diante, que lanzan ataques directamente o que son a liña de flotación dos nosos valores, da nosa democracia, non? En ese sentido, é que sí, é viável unha defensa común, e ten que ser, ademais, europea. Muito obrigada. As perguntas vamos acabar por aqui. Eu vou fazer aqui uma conclusão que o Daniel e José também, portanto, penso que irei fazer um resumo. Em suma, poderemos dizer que o Manifesto Eleitoral de Bilbao pode contribuir para a arquitetura geral da União Europeia nas funções que são normalmente de cada um dos povos, de cada um dos Estados. Tais funções como a polícia, a justiça, a defesa, o exército, que acabaram aqui de falar. Eu penso que a Europa deve promover a consolidação democrática e estimular o desenvolvimento económico e social. Podemos salvar a Europa. Existem forças, e aqui vimos, de convergência e de divergência, quiçá, até divergência pretendendo até fazer um boicote à Europa. Mas temos que encontrar uma força niveladora para possibilitar a convergência entre países, sabendo de antemão que a história é sempre profundamente política, caótica e imprevisível. Muito obrigada pela vossa prestação, agradecemos ao público e até uma próxima.